Os bons resultados acadados na primeira edición foi unha das razóns que levou o Concello a deseñar unha nova convocatoria deste concurso de tapas. A cita desenvolverase en 2 fins de semana consecutivas. A primeira xa esta, os días 17, 18 e 19 de novembro. Unha época do ano, ademais, na que se axuda a desestacionalizar as visitas á localidade, o tempo que se promociona o produto local de tempada. Facémolo, ademais, en época baixa, justamente porque así o solicitaron os propios a propia restauración de Outes, porque, efectivamente, desa maneira é un complemento nunha época onde non hai tanta afluencia e podemos non só mobilizar a moitos clientes do noso concello, esa é a nosa intención, pero tamén do resto da comarca e, por que non, tamén os múltiples turistas que se achegan tamén no outono a nosa oferta de turismo rural, sobre todo, non? As características destas tapas son que teñen que estar feitas con un produto local, teñen que ser creativas e innovadoras, e así o están facendo. Pasamos por tapas do máis tradicional a tapas do máis innovador. Na proposta participan 10 locais hostaleiros, 2 máis que na edición anterior, non só da Serra, senón tamén do resto das parroquias. Para elixir a mellor tapa do concurso, o local gañador terá que, ademais do veredicto do público, convencer a un xurado profesional, que fará a súa valoración en base á creatividade, innovación, sabor e uso do produto local. Habrá un premio do xurado e un premio do público. Temos unha innovación respecto ao ano pasado, que tamén habrá un premio por parte dun xurado especializado, composto por hosteleiros do mesmo concello, e tamén, como foi o ano anterior, un premio do público que vota cada unha das tapas nos establecementos no que vai a degustalas. O custe da tapa será de 2 euros. Ademais, celebrarse un sorteo entre todos os participantes no concurso para unha cea para 2 persoas valorada en 150 euros.